En estes tempos nos que alugar un vehículo pode chegar a ser complicado en algunhas cidades, un grupo de emprendedores en Ourense ideou algo moito máis sinxelo, a través dunha aplicación móvil e unha frota de 35 vehículos. Teño familia e temos un coche solo, entonces sí que me é moi cómodo porque si a miña parella necesita o noso coche, pois eu non me quedo sen opción. Miras o mapa e ves onde están ubicados os vehículos, se che queda de man xa o colles e pois é super rápido abrir coche, circulas e xa. O de Noelia é un dos moitos perfís daqueles que se decantan por este novo xeito de alugar vehículos. A través da teu dispositivo móvil, en 20 segundos, podes ter o teu vehículo xa estar circulando con el. Non precisas oficinas, non precisas papeleo, non precisas fianza, non precisas... É dicir, é moi fácil. Onde estés, colles o teu vehículo e tamén a hora de devolvelo. Non tes por que achegarte a ningún sitio concreto para deixar o teu vehículo. O coche podes alugar por días, pero tamén pagar únicamente polos kilómetros que se fagan, unha opción que cada vez escollen máis usuarios. No último mes acrecentouse máis dun 800% dende que lanzamos a nova flota, non? Dende Santiago e dende Coruña chegannos en torno a 50, 60 peticións todos os días. A plataforma desenvolvida en Galicia conta tamén con recomendacións turísticas para os visitantes. Só está disponible polo de agora na provincia de Ourense. Con todo, estudan xa ampliar a flota de vehículos para darlle servizo a outras cidades galegas.